Moi boas, mister, que tal? Unha semana máis por aquí. Como se atopa o equipo neste novo encontro, último encontro deste 2025, encontro especial porque queredes volveros a reencontrar ca victoria tras esta larga mala racha. Como vos encontrades? Boas tardes. Bueno, o equipo atópase con ganas, con moitas ganas de revertir esta situación, están traballando moi ben, están entrenando como nunca. Bueno, o equipo está con moitísimas ganas de dalo todo e sabemos que é un desplazamento moi difícil, ir ao campo de Viveiro, aparte que estes días de chuvia o campo va a estar moi pesado. Sabemos que é un rival fortísimo na súa casa, que fora da casa baixa, pero no seu feudo fai a maioría dos puntos e o equipo está con moitas ganas. Falando do encontro pasado, que faltou en Somozas para conseguir a victoria? Pois é difícil de contestar esa pregunta. Cando vas a un campo como Somozas, que seguramente despois de Compostela ou Arosa sexa o maior presuposto da Liga, é un equipo moi bo, chegas ali e faz o doble de remates a portería que eles, tes moitísima máis posición que eles, tes o doble de corners que eles a favor, che ganan, bueno, pois as áreas. Encaixamos 2 goles que podemos defender mellor e despois hai que meter as ocasións. É unha mágoa porque o equipo está a traballar moi ben. Falando un pouco máis de toda esta mala racha, que mensaxe enviarías á afición? Que este con nós, que nos apoie, que é un momento de estar todos xuntos, é un momento de animar, é un momento que temos un plantel moi xoven, é o que podemos, xogadores moi bons, pero que son xóvenes, apostas de futuro. Nós non podemos ir a xogadores super contrastados da categoría, ni de fichar xente de segunda a primeira ref, non dá o presuposto. Son xogadores xóvenes, necesitan apoio porque por eso, porque cando as cousas van ben son xogadores que van a rendir ao máximo e van a ser fantásticos, pero en momentos como este necesitan sentir ese cariño, ese alento, porque son moi bons xogadores, todos do mundo di, temos unha plantilla moi boa, pero é certo que en certas puntos do plantel, sobre todo na parte ofensiva, son xogadores moi xóvenes, necesitan confianza, necesitan que confiemos neles, noso corpo técnico confiamos, que a afición este con eles, que porque nos van a dar moito. Simplemente por eso, porque nos van a dar moito, porque están traballando ben. Non está a pasar que se están tirando ao barco, que pasan de todo, que non entrenan ben, non, todo o contrario. Hai que confiar neles, temos que darlle o máximo cariño para que volvan os resultados e para que volvan os goles. Moitas gracias.